Caballos son de raza gallega, pequeños, de color marrón y crines negras en su mayoría. La teoría más aceptada sobre el origen del caballo gallego de pura raza sostiene que fueron de los pueblos celtas, llegados al norte de la península ibérica, quienes introdujeron un espécimen de cabeza pequeña y orejas cortas, grupa fuerte y pelo basto de color oscuro. A ellos se refieren autores clásicos como Estrabón, Marcial, Plinio o de la época medieval de la Reconquista, donde la cría caballar se asoció fuertemente a la actividad colonizadora de los monasterios establecidos durante el siglo X y XI. Unhas aí abaixo, hai moitos coches na carretera, e iba a estrella para arriba, teño unha española parida que pareu de noite. Aínda non lle andaba a criña para traela para arriba. E agora vou na ver, e hasta que baixen esas de aí de arriba, non sabe? Porque a baixar, que non se xunten as mansas coas bravas, teño aí 15 aí abaixo, e vou nas traer para arriba se é que lle mandan os bichos, que son pequeniños. E se non, bueno, pequeniños recién nacidos, 20, un naceu de noite, se naceu que estaba a besta próxima cubo hinchado como, xa como un templo, e a outra acabara de nacer cando eu cheguei mismo. Xa. Naceu onte á tarde, é dun español e outra de percherón. E están as criñas que non andan, déixoas quedar como ali se quedan. Pero eu fastidio porque despois está a carretera, hai moitos coches, non sabe? É pa que de noite non veñan a trancarse a carretera cos coches. Porque os ten debaixo da carretera, nunha finca. Teño, sí señor, nunhas herbeiras. Teño esa alí e iba traer onte. Atrás dunha vén todas xa, e os castranas en manada. Pero como nacera o bichiño despois.